Bueno, típicos e típicos, debe de ser como todas as zonas da Costa da Morte, tal, ou de aquí, o peixe. O peixe, o marisco, estando en costa, é o máis típico, ou como queiras chamarlle, do que hai aquí. Nós temos bastantes recetas distintas aquí, pero o que suelen pedir sempre, bueno, témolo aí, é a plancha ou encaldeirada. A plancha encaldeirada e despois os mariscos, teñen casi sempre unha preparación, a non ser lubricante a plancha ou un arroz, suele ser a centola cocida, como toda a vida troceada e exposta para servir. Despois as zamburiñas que ven da parte de abaixo e todo eso, xa é a plancha, a navalla témola de laxe, todo é produto de aquí, casi todo bo produto. De brán vai ser todo, pero un dos peixes que ten máis tirón ou máis salida suele ser o San Martiño. Leva o que ten que levar, leva rodajas de limón, de tomate, un pouquiño de salsa que lle poñemos nós, que é un mejunje que facemos aquí por riba, e pouquiña cousa máis, xa que prepara o forno a súa temperatura e sale perfecto. A caldeirada polas as patacas a ferver, falando claro, cando lle vexas o punto antes de que as patacas se empecen a desfacer, que teña o punto, xa polo peixe dentro, que se faja o peixe cas patacas e con todo, e despois o normal, nunha sartén faslle a prevada, o preve por riba, e cando este no punto, quitas a agua, pois todo por riba, é unha caldeira normaliña, como os de aquí, normaliña, pero que dá moito gusto ao que na come. Cando veñen aquí a estes sitios é que veñen comer o peixe, o peixe ao natural é como máis, sin tapalo de ninguna maneira con salsas nin con nada, fala a plancha, o que che dixo, piden en caldeirada, pero son as cousas como pide a xente, sin poñerlle nada por riba ni nada máis. O peixe ao natural, como compras na lonja, ou pos na plancha, saborease mellor. Aquí o que veñen é pola calidade do peixe que temos en Laxe. O peixe, o marisco e todo o que hai en Laxe. Temos bastante boas críticas, é normal. O 50% do que se sirve na mesa, iso xa o temos fijo, que é a calidad, o outro 50 será o cociñeiro, pero o 50 xa o temos fijo, e nadie se queixa do material que hai, nin de nada deso, que está exquisito todo. Bueno, pois o típico da miña casa, a mí pareceme que casi todas as casas de Laxe, era a caldeirada. A caldeirada, queiras ou non, unha vez a semana fijo, se non había dúas ou tres, pero unha vez a semana había caldeirada. Non sei por qué, pero sempre nos parece que na casa dos nosos pais que non a facían mellor que a nosa nai. E a caldeirada estaba moi boa, falando claro, estaba moi boa. Hai peixes que, bueno, que chegamos aquí e que non chegamos a aprecialos o valor que teñen hasta que che poñen diante, porque moita xente é reacia. Por exemplo, o malgacho. O malgacho é un peixe que non o valoran o que teñen que valorar, porque é un peixe que sabe moito. Bueno, eu estou falando por min, se cadra outros dirán que non, pero a mí parece que hai peixes que tiñan que realzarse un pouquiño máis do que se realzan xa. Podíase facer a caldeirada dos peixes que quixeras, podías meter todo na pota, unha caldeirada mesclada, nunca, sempre de variedade. Aquí o marisco dáse de todo, gracias a Dios temos moi boa ría para todo, e boa costa para o tema do marisco, dáse de todo, todo o que hai é bo porque temos, non sei, que as corrientes que hai por aquí por fora ou todo, temos unha das mellores costas para o marisco, podese dicir claramente, do mundo, tranquilamente, tanto como percebe, lubricante, centola, nécora, calquer marisco desta costa é apreciado polo que é, e non son eu que o fala, que é todo o mundo. Eso non hai pouco que discutir nese aspecto, porque as circunstancias están, o que se fala, fala todo o mundo.